unha vez máis, este xa é o último, xa entra as morriñas, al salir de Diputación, benvidos a Cultura Aberta, benvidos ao Paraíso. Acabamos de entregarnos xa o último ramalliño, unha pola de anciano, para completar este ramallo de flores aromáticas que son un estímulo fundamental deste festival. E eu estou apuntado porque cada vez ben, porque o anciano serve absolutamente para todo. É bo para a vista, en concreto para as conjuntivitis, para as blefarines, ademais, úsase nas infeccións lentas, no reumatismo, na anorexia, nas varices, nas hemorroides e na flexibilidade capilar. O sea, serve para todo. Desde os ollos da cara, disculpando, ata os ollos do cu. É importante que usemos porque esta noite vai ser absolutamente impresionante. Eu teño uns sentimentos encontrados. Sei que todos estades agardando ao principio do novo espectáculo de Carlos Blanco, Os de Progreso. ¡Ven! Gracias. Mirar o que foi estas jornadas de Cultura Aberta, o que vivimos debaixo desta carpa. Desde aqueles tempos estuvieron concertos de Joan Curiel, que me ayuda da Fuensagrada, Sex Freixas de Cataluña, que se nos dio la tormenta que trouxe o poder da súa terra, o rapaz da Salaparta, do País Vasco, que tocaban a Salaparta, que quisixa, e tamén os penadores, impresionante, e aqueles africanos angolanos do Kuduro. Este baile, que significa directamente ter o Kuduro, foi impresionante. Sobre todo, a xente maior que aguantou ese poder de cultura dance, aqueles corpos de auténticos dandies de ébano e aqueles berros. Galiza, Luanda, para acabar finalmente con a maravilla de Macúa e o poder absoluto dos viticultores. Insisto, teño unha morriña por isto que se acaba, e lembro de aquelas frases, de aqueles vellos que antes, de aquelas festas que se repartían paus a eito, pero que sempre lembras con morriña aquel vello de Lugo que visto aquelo de festas aquelas, por iso digo ben, nas que mataron un pai. Eso sí que era demencia, eso sí que era poder. Pero agora, falemos da apoteose, falemos do futuro, falemos deste evento universal. O talento máis doce, a persoa máis doce e tamén a persoa máis rabuda do noroeste, Carlos Blanco. Un talento absoluto, como actor, como creador, como director, un currículum impresionante. O tempo do señor Paco na Radio Galega, o Ladislao de María Sivas, el protagonista, por exemplo, como heroína, o este anaco de Óscar que levou con Almodóvar en Volver. Pero Carlos ten un título moito máis importante, que é a liberdade absoluta para decir o que lle pete en riba do escenario. Nunha terra de rexongos, nos que sempre estamos atemorizados, non te metes con este porque non sei que é, non digas isto porque vamos poñer nunha lista negra. Carlos di absolutamente o que lle peta e como lle peta. Porque ten o apoio moito máis grande, sí, un apoio para Carlos. Apoio moito máis grande, o apoio do máis grande dos pacientes, o apoio do máis grande grupo de comunicación, e a complicidade con cada un de nós, complicidade gañada con esta ecuación. Cultura infinita, máis inteligencia igual a sentido de humor. Por iso todas e todos somos carlistas. Alguns de Carlos Lanz, outros tamén queda de Carlos Hugo de Borbón, e todos e todas de Carlos Blanco. Pero un momentino, abajo, no necesita la cosa, pero un momentino, últimas noticias. Carlos Blanco ten un problema. Es decir, despois de conquistar Galiza toda, quiera o grande, el quiere conquistar Brasil. Para iso pediu a axuda dun grande músico brasileiro de Sergio Dalma co seu trío, e sobre todo quiso vir aquí hoxe a Lugo para coller impulso. Por lo tanto, tedes que ser protagonistas ou protagonistas desta obra. Ven Carlos Blanco ao lugar onde é fillo predilecto por dereito propio para coller un impulso definitivo que o leve a Brasil. Oferta congelado, espectáculo mundial, 225 centros de Europa, Galiza, Lugo, para participar neste evento planetario. A presentación de Os de Progreso de Carlos Blanco, que o verbo fixo de carne. Non sei se é Deus, pero con Carlos Blanco estáse como Dios. ¡Aventura!